Isto dos vídeos virais de TikTok é todo un misterio. Aínda non nos explicamos como este vídeo que ides ver é o vídeo con máis reproducións da nosa conta. Amigo, esta pregunta é difícil, Non hai chuletas en galego. As de comer son costeletas. Costeletas. Pero claro, non vas usar unha costeleta nun exame. Neste caso non nos queda outra que papar o castelanismo chuleta. Ou se cadra poñelo entre comiñas simples ou en cursiva. En portugués, a chuleta de copiar chámase cábula ou cola. Pero claro, aquí ninguén entendería iso como unha chuleta. Costeleta. Debe ser pola cara que poño cando digo costeletas. A ver, vou ensaiar, a ver se me sae igual. É como facía. Costeletas, costeletas, costeletas. Queda con quen se fale como lle falas ter as costeletas. Ao mellor é unha palabra máxica. Pois si, liches ben, en galego non comemos nin cans nin canciños, comemos bocadillos de salchicha. Bocadillos de salchicha. En TikTok tamén son todo un éxito os xogos de adiviñar as palabras. E o que máis me sorprende é que sempre acertades. A ver que rápido podes completar estas palabras. Aquí ten a primeira. Moi ben, feder. Cando algo cheira mal, cheira que fede. Imos ca segunda. Exacto, cana, a que usamos para pescar. Imos ca terceira. Moi ben, poxa, e non subasta, que é un castelanismo. Agora a cuarta, algo que tens que facer cando che entran as ganas. Exacto, casar, e non casarse. E a quinta, a máis fácil. Pero moito sabes, cerello, claro que sí. Como sodes? Un cerello é o mesmo que un farrapo. Na nosa conta de TikTok tamén lle fixemos esta homenaxe a Shin-chan. ¡Yucua nervuda! ¡Paguen ollos piscos! ¡Mari carafunchos! ¡Xuntas formamos o Exército Escarlata! E ata descubrimos que os Minions falan en realidade en galego. Papoy, Papoy? Macarena Papoy. No. Papoy. Ah, Papoy. Pois si, hai un Papoy en Ferrol e outro en Lugo. Daquela que é, Papoy? Pois será Papoy, digo xo eu.